Eu normalmente no ámbito familiar ou cos amigos non adoito falar galego. Maioritariamente o meu uso do galego restrínxese ao uso escolar. Todos os días no meu traballo emprego galego. Eu falo galego moi poucas veces, xa que na miña familia non somos moi de falar galego. Na miña familia igual, a miña avoa sempre foi practicante de castelán, nunca falou galego, un pouco como o bisavó. Menos na casa sempre, joder, cos amigos, no instituto, así. Unha frecuencia non se dice absoluta, total, salvo excepciones cando alguén non fala castelán, non entende galego e non tiene ningún problema de falar de castelán. Un pouco. Na casa e no instituto. Pois con certos amigos, no instituto e na miña familia. Non solemos falar gallego. Eu falo a miña maneira o gallego, pero falo sempre gallego porque é o que sei. Vostedes tamén? Claro, creo que aprenderon. Mal aprendido, Galiza, ano 2014. Asomámonos á rúa e atopámonos con que soamente un 38% das galegas ten como lingua única de uso habitual o galego, reducíndose a porcentaxe conforme imos baixando no segmento de idade. E irremediablemente facémonos a seguinte pregunta: cal é a verdadeira situación da nosa lingua? O galego está nun proceso de descomposición e de perda, pero non agora, está ocurrindo pois probablemente desde o inicio da idade moderna, do século XV. O galego pois que eu como o conocín cando era neno, era unha lingua pois, propia do campo, pero o campo estaba moi poboado, había moita xente no campo. Hoxe sigue sendo predominante nas aldeas, pero é que hai moita menos xente. Son os factores da perda do galego. Tamén era a lingua dos barrios, das cidades, algunhas delas. A lingua predominante pois do barrio da Garbaña de Ourense, da capital, o barrio do Revés de Vigo, ainda sigue existindo, ainda sigue falando. Pero hai un proceso de perda que vai unido pois ao prestixio social. De maneira que o galego está se perdendo porque non está prestixiado socialmente. Iso sabe calquer menino pequeno, casi cando empeza a falar, se está nun medio urbano e lle falan os pais en galego, ese neno vai, posiblemente, no momento darse de conta de que así é como non se fala. Se fala castelán, revélase contra o galego. Hai moitos casos, non necesariamente. Son todos iguais. Correu con algún fillo meu, non con todo, non? Si será. Non, sabe, o neno sabe que é falar mal, e é falar de proles. Pero eu recordo que cando era moi pequeno chamaban moito a atención os pobres que falaban castellano. Habíos, non? Na cidade de Ourense, unha vendedora de prensa moi pobre que se falaba castellano co fillo, e me sorprendía de que os gitanos falasen castellano. Se eran pobres, eran moito máis pobres que son hoxe, hasta que solucionei o problema pensando que os gitanos eran andaluces, cousa que moita xente cree. Os gitanos eran de Ourense, eran do Montalegre, do Campaba Galía, xogaban con eles. Ben, entón sempre vai unido pois a clase superior, en fin, e hoxe colles, podes estar completamente segura de que seguros vos que ides ao Berbés de Vigo a hora da descarga do peixe, o 90% da xente está falando en galego, son traballadores e traballadoras, vendedoras e falan galego. Estades probablemente seguros de que colledes un coche e vais a club de campo, o Aeroclub, e todos os señores e señores están falando en castellano. Iso
É así. E despois, as clases populares falantes do galego, hai un proceso de abandono do galego, de que vai unido pois a unha mellora social. A situación do galego no ensino é un tema complicado, porque o ensino non é unha illa da sociedade, e entón, se na sociedade o tema non vai especialmente ben, no ensino tampouco. De todas maneiras, resaltando os aspectos positivos, eu creo que se en algo se manifestou o avance da lingua galega gracias ao mundo da autonomía das novas institucións democráticas, sin dúbida é na presenza do galego no ensino. O feito de que haxa clases de lingua e literatura galega en sí é un valor positivo, pero despois a receptividade pois non é exactamente a que se podería esperar. E aí é algo no que indubidablemente hai unha responsabilidade compartida por todo o tecido social, o que non somos alleos profesores de galego, claro. Existe superstición, por exemplo, creencias falsas, que a veces aparecen nas cartas ao director dos periódicos, por exemplo, que o galego non serve para nada. Ti vas polo mundo e o galego non te serve para nada. Entón non hai que perder o tempo co galego. A inutilidade do galego, entón, cando económica, para facer negocios. Claro, isto respondese a sí mismo dicindo que os dous lugares da península de España de maior índice económico son os que máis fomentan a súa lingua nacional, que son os vascos e os cataláns, e por eso se queren marchar, para falar tranquilamente en vasco e en catalán. Os galegos queren ser españoles e queren falar castellano, moitos deles. Por eso somos os máis pobres. Claro que este tipo de argumento non se acepta. Tampouco ninguén o utiliza, non? Pero sí existe. Por outro lado, existen unhas forzas que existen tamén, activas, ligadas inicialmente ás clases medias ilustradas, que defenden o uso do galego. E iso ven ocurrindo non desde a principios da edade contemporánea, ven ocurrindo probablemente desde o século XVIII, desde o padre Sarmiento. Estas forzas que queren revitalizar o galego van unidas sempre en Galicia, isto é unha constante, desde 1846 van unidas a movimentos de esquerda e a movimentos revolucionarios. Necesariamente non hai carlismo galeguista, nin hai reaccionarismo galeguista. A Iglesia Católica está en contra do galego, unha das forzas máis poderosas en contra do galego, pero sí, as forzas emerxentes da pequena burguesía son galeguistas, sí. Isto origina unha literatura poderosa e unha literatura singular, con particularidades que non teñen outras. Por exemplo, o seu feminismo, non? A literatura galega é tan feminista que ten como figura principal unha muller, cousa que non ocorre en Portugal, que é Camões, ou en España que é Cervantes, aquí é Rosario. E ademais é progresista, sempre é unha literatura con uns contidos nunca reaccionarios, sempre ideolóxicamente moi avanzados, que coloca a defensa do galego, da recuperación do galego, pois nun campo determinado, que é o campo das ideas progresistas e avanzadas. O galego na universidade eu estou vendo que a situación é mellor do que eu esperaba, polo menos aquí nesta universidade, na miña facultade, na de Historia, polo menos. E hai moitos profesores que falan galego, ainda que non o saben facer polo miúdo, pero as clases si que dan en galego, e os programas das asignaturas e todo o rollo temolo en galego, algo que está estipulado por legislación da nosa facultade, tal e cual. Pero logo hai outros que sí que se niegan, moitas veces en rotundo, xa non te dicen que se negan, pero sí que teñen que dar a asignatura en galego, te están dando en castelán, e importalles un carallo que lle digas que a teñen que dar en galego, porque eles se sinten máis cómodos en castelán, entonces, claro que no fondo non nos importa, porque como o entender non temos problema,
pero si é algo que para a lingua e para a sociedade a nosa é moi malo, porque no fondo perdemos certa parte da cultura ao estar utilizando o castelán no noso eido, sobre todo en historia, que temos un vocabulario moi rico en galego, acabase perdendo, dependendo do área de estudo que sexa na que te estés tratando, non? Sempre hai, non é como nos institutos, que moitos profesores se poñen en plan de no, porque despois non saben, los niños non van a saber que río onde está el Tajo, porque ellos van a tener texto en el libro e chorradas destas, que eu dando clases nun instituto durante as miñas prácticas tuve ese problema coa miña editora, tuve ese debate coa miña editora, porque claro, texto, Tajo, pero despois claro, os chavales non van a saber cuál é cuál, en plan de, home, deberían saber cuál é cuál se estudian. Pero bueno, nas humanidades é como estamos. En ciencias sei que dan moitas asignaturas en castelán, tamén teñen outras tantas en galego, que iso tamén é moi bo, porque o vocabulario científico é bastante máis amplo. Logo, do resto, pois, sei que hai carreiras que son casi todo en castelán, como seguramente será Dereito, porque, Dereito na universidade é Dereito, todo o mundo sabe, incluso fora, que ideoloxía predomina en Dereito, e a ideoloxía tamén vai moi ligada á potenciación da cultura galega, da lingua galega e de todo o que significa ser galego. Bueno, pois creo que a situación non é a mesma, dependendo da xeografía, non é a mesma situación nunha cidade, nunha urbe, no rural, non é o mesmo na costa que máis polo interior, pero en líneas xerais podemos decir que o galego vai camiño de convertirse nunha lingua que se estuda e que despois apenas se utiliza. Eu creo que é o peor que lle pode suceder. En 1972, grandes movimentos obreiros antifranquistas tamén incorporaron o galego, de maneira que a defensa do galego foi se unir á reivindicación proletaria da clase obreira. É prácticamente imposible que tivesas unha folga en Vigo ou unha manifestación en que as consignas se canten en castelán. É imposible. Sábese que é a lingua do combate, que é a lingua da esquerda, que é a lingua dos sindicatos, e canto máis máis de esquerda señan os sindicatos, máis galeguistas son, no sentido da lingua, non? Van por este orden. O que menos OGT, despois ven Comisións Obreiras, despois ven a CIGA, e o máis radical é a CUT, o máis pequeno e o máis independentista. Iso ocurre na clase obreira. Non ocurre na COE, na Confederación de Empresarios, non, para nada, non existe un empresariado galeguista. E entón aquí o que se produce é un conflito, unha lingua en conflito. A lingua, pois, está por un lado desfacéndose, pero por outro lado está se recompoñendo con dificultades. Por exemplo, no BNG, é un exemplo só, aparecen unha serie de neofalantes, de persoas que falaban castelán e que ao incorporarse ao nacionalismo galego, pois, puxeronse a falar en galego, e entonces, en vez de utilizar a conxunción copulativa e logo, empezaron a decir i logo. E outros que sí que eran falantes imitaronnos, de maneira que hai un subdialecto BNG que di i logo. Iso que quere dicir? Que hai persoas, é un síntoma, que hai persoas que falaban castelán que pasan a falar galego, e iso é bo. Que digan i logo non é bo, pero que pasen a falar galego é bo, evidentemente. E así estamos, unhas forzas que turran nunha dirección e outras que non. No mundo do teatro, a lingua galega está moi ben afincada. Está, desde hai moitos anos, todo o teatro galego faise en galego, vale? E non só iso, sino que algunha vez que
que houve algún problema con respecto a facer algunha obra incluso que estaba máis ou menos prohibida facer en galego, pois se loitou bastante para facela. Quero dicir con eso que penso que no mundo da cultura e sobre todo no teatro o que a lingua galega está creo que é un dos sitios onde máis realmente se fala e onde está máis viva realmente. Pois a situación actual do galego non deixa de ser un reflexo da situación que vive actualmente o galego na sociedade, que declara diglosia, e non do bilingüismo armónico que nos pretenden presentar. E reflexo diso que nunha clase de 32 alumnas, unha ou ningunha fala a lingua galega. Isto, dende logo, vaise agravar ca 11, onde se dividen as materias en troncais, específicas e de especialidade, e mentres que a lingua castelá é unha materia troncal que se considera a lingua vehicular, as linguas cooficiais do Estado, como é o galego, pasan a ser xa non específicas, sino de especialidades. Nin siquiera se van ter que examinar delas os alumnos para obter o título da ESO, non ten nin siquiera que acadar, non hai unhas horas mínimas dentro das materias de especialidade que haxa que dar a semana, mentres que as materias troncais teñen que ter un mínimo de 50% de horas lectivas e as específicas un máximo de 50%. Sen embargo, esta especialidade non teñen horas estipuladas. Isto xa é un exemplo da españolización que pretenden e da que fai alarde o ministro Wert, que non é só en Cataluña, aínda que dende logo en Cataluña teñen bastante máis que españolizar porque parece que teñen algo máis de amor propio que aquí en Galicia deixa bastante que desexar tamén. A literatura galega funciona como se fora de unha lingua sin problemas, é unha literatura absolutamente normalizada como a de calquer país independente e non compite con unha literatura en castelán. En Galicia non hai un sistema literario en castelán, non existe. Pode haber escritores en castelán e os hai magníficos, Camilo José Cela, pero non hai un sistema literario, non hai unhas editoriais, non hai unhas revistas literarias, non hai unhas asociacións culturais ou literarias en castelán, non existe. É dicir, aí estamos absolutamente imbatidos, somos dominantes, non? Pero claro, nese territorio, algunha vez dixemos, un pouco enfáticamente, e con exageración, que o único territorio liberado de Galicia, o único territorio independiente, é a literatura. Desde logo é independente. A literatura galega non depende da literatura española. E máis ten ciclos e ten correntes que non son os da literatura española. E iso acontece xa desde o século XVIII. Cousa que se soe dicir que é no XIX, pero xa se ve no XVIII. A de Sarmiento. Entón, a literatura goza de espléndida saúde, e máis a literatura nova bueno, a nova das persoas que poden ter a vosa edade, pois hai escritores magníficas, escritoras, porque volvo a insistir no feminismo da literatura galega, un feminismo conxénito, que eu non sei por qué, pero iso só acontece aquí. Que non se corresponde, que unha boa saúde ten a literatura galega, que non se corresponde ca saúde, polo menos problemática, que ten o idioma na rúa. Calquera país, calquera cultura que rexeita a súa lingua, digamos que está facendo tambalear os alicerces de toda esa cultura, non? É dicir, calquera cultura se cimenta en varios aspectos, non? Pero un deles e fundamental é a lingua, non? E se deixamos que a lingua se perda, se non temos en conta o importante que lembrar que os nosos antepasados loitaron moitísimo por ter esa lingua, se non nos damos conta de que eso é riqueza, que non é pobreza, senón que cantas máis linguas haxa no mundo mellor, vale? E que eso non quita que se aprenda moito inglés ou moito alemán, pois penso que estamos perdidos, porque, como dixen antes, é que é un dos pilares básicos da cultura, de calquera cultura a súa lingua.
xa non só perda parcial da nosa identidade como galegos, porque a lingua é o máis importante que temos, porque é a base da nosa cultura e do noso ser, xa tamén perda de vocabulario, perda de tradición, e sobre todo dependendo das titulacións, perda de moitos coñecementos e moitas posibilidades de novas líneas de investigación ou cualquier cousa. Na nosa carreira temos o problema de que estudiamos con historiografía castelá, ninguén se para nunca a explicar que existen novas líneas de investigación sobre a historia do Reino de Galiza e que a historiografía que nos contan e que se estudia en bacharelato e se estudia durante toda eso, que no fondo boa parte dela da época medieval non é certa, porque existiu un Reino de Galiza durante a Idade Media, non existiu un Reino de León, como se dice, hai investigadores que defenden eso. E hai personas aquí que no eido universitario que xa con esa mentalidade xa casteloparlante de que Castela é Castela, castellano Castela España, entón xa non se pode dubidar, porque Galicia é unha provincia, entón o galego é secundario, e perdemos a nosa tradición, perdemos a nosa identidade, é moi malo xa nos institutos e nas escolas, porque é onde máis dano se fai, pero tamén é moi triste que nas propias universidades non tiñamos. Cuanto máis se perda, máis difícil será que as próximas xeracións de mestres e de cidadáns continúen galegos se non o potenciamos no eido universitario tampouco. Eu creo que as políticas lingüísticas que se están desenvolvendo, intencionada ou non intencionadamente, non están sendo efectivas. Non son as que valen. Eu teño a sensación que as políticas lingüísticas deberían ir encaminhadas a recuperar que o galego sexa a primeira lingua dos rapacinos. Desapareceron as grandes escolas, xa me diredes. As consecuencias da situación un pouco actual que hai do ensino e do pouco dinamismo que hai na captación de novos falantes e o esvaecemento desas liñas de transmisión poden dar lugar a que se convirta nunha lingua ritual, residual, como o céltico en Irlanda, e que tenga a ventaxa de que o ser unha lingua latina próxima á lingua dominante, pois que haxa unha utilización cada vez menor e que se perda como primeira lingua, cosa que de feito está próxima a suceder, porque moito do galego que se fala hoxe tampouco ten esas raíces tan bellas das cousas máis propias da lingua, como os infinitivos conxugados, como as formas de solidaridade, como a fraseoloxía propia. O mundo moderno está esmagando isto hasta un punto que non sei se será reversible ou non. Eu quero pensar que sí, non? De todas maneiras, hai tamén signos de vitalidade, non? Bueno, as consecuencias xa se viven e é que o galego restrínsese cada vez máis a xente de maior idade e tamén a xente dentro da xuventude. Quen fala o galego é unha porcentaxe moi reducida, é xente ou que vive no rural ou que está politizada e ten unha conciencia clara, pero isto non deixa de ser un exemplo desa situación de diglosia, non? É dicir, o castelán é a lingua vehicular a día de hoxe, e encima pretenden movementos como Galicia bilingüe vendernos a idea de que o castelán está sendo maltratado polo galego e defenden que sexa obligatoria a ensinanza en castelán en nome da liberdade. Non sei que tipo de liberdade defenden, de imposición dun idioma, non entendo como se pode impor un idioma que é do propio sitio. Iso non é imposición. A imposición vendada cando nos traen un idioma foráneo e nos lo venden como propio. E despois de tantos séculos intentando, o feito de que siga existindo o galego, quizáis ese exemplo de que aínda nos queda algo de amor propio, non? E creo que por aí é por onde hai que tirar. Despertar conciencias, porque o galego sí que está politizado e é unha arma política nosa lingua moi forte, e quizáis por aí este tamén parte da solución. Pois as consecuencias son
pois graves son a desaparición do galego. As linguas desaparecen tamén, poden desaparecer. Mira, aquí onde estamos nós agora falouse unha lingua, probablemente, ou seguramente unha lingua indoeuropea, nun castro de aquí, que se chama Castrelos, uns castros pequenos, isto mesmo chamase Castrelos. E aí viviron a xente antepasada nosa, que da nosa mesma raza e da cal procedemos a maioría dos galegos, os habitantes dos castros, da Galaequia, e perderon a súa lingua, naturalmente que perderon, e adoptaron o latín, desgraciadamente. Deixaron algunhas palabriñas por aí, toxo, nécora, moitas, deixaron moitas, non? Deixaron os nomes dos lugares, por exemplo, Ourense, probablemente un nome prerromano, non ten nada que ver con ouro, con corrente de auga. E claro, nós podemos desaparecer tamén e deixar unhas cantas palabriñas no castelán que se fala aquí. Seguramente se o galego desaparecera, pois a xente diría, ben, tengo o niño en el colo, seguramente diría, pero claro, ese xa non é o idioma, son os restos dun naufraxio. Sería unha catástrofe. Non, eso non o imos mirar, ver ningún, nin vos, nin eu, nin vos fillo, porque eso sería un proceso que duraría moito tempo. E sería unha perda. A desaparición dun idioma, pois para min é moito máis grave que a desaparición dunha especie de baleas ou esos animais preciados dos naturalistas, non? Ou máis unha catástrofe maior que se, creo que dicía Castelao, se fundiera o Pórtico da Gloria, non? O Pórtico da Gloria que lle vai andando, o sea, non é nada vivo, non se para ver nada máis. E entón, pois, esta é a razón pola que nos movemos políticamente moitas persoas, eu, polo menos, a miña razón de ser como suxeito político é a independencia deste país, porque sei que se non somos independentes sempre estaremos ameazados de morte. O obxecto final non é unha autonomía, nin é nada, é realmente a independencia, como en Irlanda, para poder, entre outras moitas cousas, salvar o noso idioma, tamén para ser donos dos nosos recursos naturais, non? Inténtase solucionar con legislación, intentando meter todo para facelo en galego e tal e cual, e na que ahora, bueno, estos paletos da Xunta queran reducir as porcentaxes todas e pim pim e pam pam, pero eu penso que se debería potenciar tanto dende a Xunta como dende o eido universitario, que as universidades supónse que son entes separados, que non teñen que obedecer completamente a Xunta nin demais, potenciar máis do que se potencia o galego, o sea, nas filoloxías darlle máis importancia, intentar potenciar máis traducción, na nosa carreira intentar potenciar a nosa historia para que así a xente vexa que a nosa linguaxe é importante, que o noso idioma é importante, mellor dito, que a educación, por exemplo, potencie máis o galego, porque aquí supónse que hai un problema en educación, que teñen un profesor de galego que parece ser que é a cousa máis fodida do mundo, e entonces moita xente xa o traga, xa o cruza, e claro, tamén tes un problema, pero habería que intentar potenciar. Sí que se ve que a comunidade universitaria fala galego, pero mellor chega un momento no que falan cos profesores e se cambian a castelán, ou fan os exames e cambianse a castelán, presentan os traballos en castelán, fan as presentacións diante dos compañeros en castelán, cando tú despois os escoitas e acaban a presentación en distancia contestando en galego. E iso é algo moi feo, é totalmente inútil, porque non sirve para nada, porque te entenden en castelán, en inglés e en alemán, podense entender en galego igualmente. Entonces, eu penso que xa é unha concienciación entre todo o alumnado, que moitos deberíamos concienciar, os galegofalantes deberíamos concienciar o resto de que defender a nosa lingua
é defender a nosa cultura, é defender a nosa historia, a nosa educación, a nosa xurisdicción, todo o noso, e a partir de aí traballar pouco a pouco, intentar potenciálo nos nosos eidos, nas nosas facultades, pero claro, aí cada un, os alumnos, pouco podemos facer, por desgracia. Aí estamos, legislación, pero sabemos que eso non sirve para nada, esperemos que isto chegue a algún lado. Fundamentalmente hai tres pasos para min que habería que dar, non 3 ou máis, pero mínimo 3, non? É dicir, facer amar a lingua, non desde un punto de vista obligatorio, que tamén ten que ser, porque moitas veces, se non é obligatorio, moita xente non a coñecería, sobre todo a xente que ven de fora, non? Como cando vas a outro país, aprendes esa lingua ou a coñeces. Segundo, primeiro amala, despois coñecela fundamentalmente, pero desde un punto de vista, eu penso que o que está fallando hoxe en día na educación, vale, tanto na primaria como na secundaria como no bachiller, é facer dunha maneira realmente profunda, sabes? Moitas veces se di, nos obligan a estudiar a lingua, tal, pero penso que xustamente porque se mira como por arriba, non? O sea, cando ti profundizas realmente no que significa eso, penso que todo o mundo pasaría ao primeiro lugar, que é amar esa lingua, porque se tú souberas todo o que hai antes dunha maneira lúdica, dunha maneira digamos, profunda en traballos máis globales, penso que a educación está como moi aislada por parcelas, por sectores, entón, o mellor habería que traballar a lingua dunha maneira máis globalizadora, sabendo que iso é a lingua o que aúna moitísimas das cousas que nos rodean, non? Que moitas veces pasamos inadvertidamente por elas e non sabemos realmente que significan, non? O que hai debaixo de todo eso. E terceiro, é fundamental que haxa unha política de feitos consumados, é dicir, non de palabras, sino de que realmente cando crees unha cousa e apostas por ela, é como que aposta por o deporte. Pois apostas por o deporte e ves en España, desde hai uns anos, o deporte subiu moitísimo, non? Hai moitos deportistas españois, galegos, cataláns, que están desenvolvendo tarefas moi importantes a nivel mundial. Pero por qué? Porque se empezou, desde hai uns anos, a facer fincapé no deporte infantil, no deporte de base, e tal. Entón, se ti faz iso realmente desde unha política cultural, desde unha política da lingua, desde unha política social, se empezas a traballar o que eso significa, porque penso que se pasa por arriba, eso, sabes, que a xente pensa que temos que aprender galego, pero que non é eso, é que non é que teñas que aprender, é que é a túa lingua. Entón, primeiro hai que entender eso, primeiro hai que entender que é túa. Unha vez Pouzabrei dixo que se caera unha bomba e nos matara a todos que estábamos alrededor dunha mesa de café, sería unha catástrofe para a lingua, porque claro, iba a quedar sin unha elite, efectivamente, diría outra. Entón, a partir, digamos, de 1950 e tantos, que eu teño conciencia política, pois o nacionalismo galego e a defensa do idioma non deixou de aumentar en número de persoas que o defenden. Hoxe en día, vos vedes que o Día das Letras Galegas pois moito máis que o Día da Patria, o sea, o Día das Letras Galegas é unha semana, depois ahora termina xa sendo un ano inteiro que se está falando dun autor. Isto o que hai que conseguir é que sea hexemónico na sociedade, como é hexemónico o nacionalismo en Cataluña e en Euskadi, non en todo Euskadi, pois sí, parte de Euskadi, e iso consíguese mediante un traballo inteligente. Non sempre o fixemos ben, os nacionalistas, quer dizer. Desde logo que o galego pois conseguir que perdan os galegos e as galegas un profundo, intenso complexo de inferioridade que existe en vastos
sectores da sociedade que ainda existen. Non sei, primeiro, casos de cambios de actitudes de linguas hai moitas na historia, hai linguas, como sabemos, que pasaron por fases de devalo e despois que se recuperaron, o húngaro, o finés, o catalán, e o caso máis extremo é o caso do hebreo, que desaparecido da cadea falada, hoxe lingua original de 6 millóns e pico de habitantes. Eu non creo que nós esteamos nunha situación tan dramática. O que teño claro é que a solución non ten nada que ver co mundo do ensino, nin ten que ver co mundo da política, no sentido de leis e de decisións. Por que? Porque na miña boca non manda ninguén. No que eu lle fale a miña moza, no que un mozo ligue, no que un mozo vive, non lle pode poñer ninguna lei. Entón, o cambio social ten que ser un cambio de actitude distinta, que o ensino favorece, sí, o ensino pode favorecer, pero non é este o lugar donde se dea ese cambio. Como se fai? Eu creo que contratando o director xeral da Coca-Cola para a Dirección Xeral de Política Lingüística, a promoción ou algún das persoas que traballan neste mundo da publicidade, destas cousas, que fan normal ver como un tipo como Messi que lle dá patadas a un balón pode ganar 23 millóns de euros ao ano e ninguén se escandaliza. Entón, a xente que comparte esa visión do mundo, que son as visións do éxito da Coca-Cola, pois que tiña que apostar un pouco por estas cousas. Eu non creo que sexa un tema de sociolingüistas, nin ratas de biblioteca, nin xente así, non? Creo que hai que dar un salto raro, pero por aí. Eu creo que que o primeiro que hai que facer é analizar a situación que nos levou e que nos está levando a que o número de falantes sexa cada vez menor, non? O proceso é que xeracións de pais galego-falantes crían fillos castelán-falantes. E eu creo que a solución é darlle a volta a esa tortilla, ou seja, que parellas castelán-falantes que herdaron esa lingua dos seus pais, pois crían fillos galego-falantes. Eu creo que é onde hai que incidir, repito, na primeira lingua, moito máis na lingua primeira, na lingua coa que aprendemos a falar, non tanto despois xa é tarde. Pois, home, creo que sí que hai solucións. Hai que despertar conciencias, tomar conciencia de cal é realmente a nosa lingua, cal é a nosa cultura, redignificala, coñecela, vivir en galego, ensinarllo ás nosas fillas, porque despois de todo van ser o futuro, e sobre todo que haxa un cambio nas institucións. E para que haxa ese cambio hai que tomar as institucións, hai que saber quen defende cada cousa, hai que saber como queremos vivir, en que idioma queremos vivir e que significa ese idioma para nós, que valores defendemos. E, por tanto, para que haxa un cambio real, ten que haber un cambio de fondo. Temos que conseguir que se potencie realmente a nosa lingua, que eso non quita que aprendamos outras, que sempre é moi enriquecedor, pero temos que saber distinguir cal é a nosa cultura, cal é a nosa lingua e que queremos seguir escribindo a nosa historia nesa lingua. A miña experiencia é que se insistes, consigues.